Eu vos vou presentar o meu compañero que se chama Miguel Ángel Álvarez, é párroco alá na Fonsagrada, leva máis parroquias que a min. A vos nos parece que 20 parroquias son moitas. En Twitter pone 25 más 1. Eu levo 25. Levas, pues puña Fonsagrada máis 25 parroquias. Que leva máis parroquias que a min. O Concello de Fonsagrada é enorme, debe levar prácticamente completo. Nós somos outros dous curas, pero a maiores tamén levo o de Negueira de Muñiz. O Treito de Negueira é pequeniño, pero o de Fonsagrada... O sea, o Concello de Fonsagrada é dos de máis extensión de Galicia, e o de Negueira de Muñiz é o de menos población de Galicia. Debe ser todo o Concello de 200 habitantes ou así. Isto yo coincidimos no seminario. Ele é máis maior que a min, pero el cando se estaba ordenando cura, eu estaba rematando os estudios no menor. E xa non me entreteño máis, porque creo que únicamente se tedes alguna pregunta, pero eu creo que con iso xa temos así un cuadro de quen é Miguel Ángel. Bueno, pues empezamos entonces. Escoitase, sí. Vale. Temos así por unha hora, a ver se nos dá tempo a que nos quede unha idea clara do que eu quero transmitir hoy aquí. Cando Jesús, pues lle dixo a outro compañeiro, José Antonio da Milagrosa, de preparar algo para o tema da coronación, estas catequesis, formación, como queiramos chamar, pues José Antonio puxo en contacto comigo, que como podemos facer, que temas podemos tratar. E eu digo, pues o primeiro da existencia de Dios. E que me pone, por eso xa se dá por suposto, e se non, se dá sempre por suposto. Eu antes de estar na Fonsagrada estuve na parroquia de San Froilán en Lugo, que é unha que está ali enfrente onde está o ambulatorio, bueno, que como van ao hospital a Monforte. Entón, unha vez estaba na sacristía, ven unha señora para apuntar unhas misas polos seus difuntos, non? Algo que facemos así habitualmente. Entón, bueno, na conversación, claro, ela deixeme caer que despois da morte non hai nada máis, que a vida eterna non existe. Entón, eu digo, pero entón, para que pedimos polos difuntos? Se non hai nada máis. Entón, ela deuse cuenta da incoherencia na que estaba, non? Por un lado, pedía polos difuntos, pero por outro, tiña dúdas da existencia de Deus e, por tanto, da existencia da vida eterna. Se eu pregunto ahora aquí se existe Dios, pues a maioría imagino que dirán que sí. Se pregunto por que dicen que sí, aí xa a mellor temos algún problema. Non, porque claro, non vale contestar é que mo dixeron de pequeno, é que mo parece, é que o sinto, eso non vale. Porque os sentimientos podemos traicionar, de pequenos pudieron nos engañar e agora somos grandes. En calquera caso, a forma en que nos dixeron de pequenos ou nos falaron de pequenos de Dios non nos vale ahora para adultos. Eso, pues, para un neno vale, pero para cando somos adultos hai que falar de outra vez. Cuidemos a palabra de Dios porque é a que temos, bueno, na que coincidimos todos na nosa cultura, pero bueno, o da palabra, insisto, é o de menos. Non estamos nunha iglesia, estamos por da coronación da imaxe, pero eu non vou a falar nada prácticamente hasta o final, nin de Jesucristo, nin da Iglesia, nin da Virgen María. Vamos a ponernos nun estado anterior ao da fe, e ao da religión, incluso. Solo vamos a ponernos coa nosa inteligencia, a nosa capacidade de razonar, e despois, como vai haber muitas máis xardas, pois aí sí que xa profundeceremos en Jesucristo, na Iglesia, nos sacramentos e todos esos temas que se van a preparar para o largo deste ano. Entonces, podemos falar de Dios? Esa é a primeira pregunta. Se podemos falar de Dios. Temos un problema de lenguaje. Por qué? Porque Dios, si existe, é infinito, non ten límites. E nós temos límites, o noso lenguaje tamén. Por lo tanto, a hora de falar de Dios, o noso lenguaje non alcanza para falar da infinitud do absolutamente grande que é Dios. Quedase nos pequeno lenguaje. Temos unha dificultade. Ademais desa dificultade, temos algunha máis. Temos agora a dictadura do relativismo. Que é iso? Bueno, isto é unha tendencia de fai 20, 30 anos para esta parte, máis acentuada nos últimos, diríamos, 10 ou 15 anos,
donde facemos depender a existencia das cousas do que a un lle parece. Todo é relativo. Non temos, xa nadie se atreve a falar de verdades absolutas, porque o seguinte punto, danos medo polo que poidan dicir de nós. A ditadura do políticamente correcto. Hai unha serie de temas que todo o mundo ten a súa idea formada sobre el, pero como penses distinto ao que parece ser a maioría, non te atreves a dicir. Entonces, non está de moda creer en Dios, e claro, xa nos dá vergonza mellor dicir que eu veño á misa, que eu creo en Dios, que veño a catequesis, etc. ¿No? Porque estamos neste ambiente de dicir, bueno, que cada un as cousas dependen do que a un lle parece, do que a un lle gusta, entón eu creo isto, e o do lado pode creer todo o contrario, e tens que respetalo, porque claro, non vas a ir contra as minhas ideas, etc. ¿no? Temos esas dificultades. Por lo tanto, cando nos vamos falar de Dios hoy, cando pensamos nel, temos que facer a través dun lenguaje simbólico, de analogías, de parábolas, de comparacións. Pero é un lenguaje auténtico, porque este tipo de lenguaje non só utilizamos para falar de Dios, utilizamos na nosa vida constantemente. Nos se dicimos dun neno que é un cabrito, todo o mundo entende. Non é que teña 4 patas e uns cordos, non. Que as revoltas todo o mundo entende. Non é que sea un cabrito físicamente. Ou eu, para vir hoy desde ali a aquí, encontreime con 20.000 señales de tráfico. Son símbolos tamén, que transmiten un mensaje. Por eso, nos para falar de Dios, o noso lenguaje non alcanza, como dicía antes, pero sí que podemos facelo en comparación, aproximándonos, con parábolas, tamén Xesucristo facía así moitas veces. Vale? Formas que temos nos de conocer. Non só para conocer a Dios, sino as formas que temos de conocer. A primeira, os sentidos. O que vemos, o que oímos, o que tocamos. O sea, a primeira fuente de información que temos. Xa que antes falei dos nenos, tamén vemos os nenos cando son pequeninos, o de levar á boca as cousas. É por conocer tamén, a ver que sabe como isto deduce, non? Por tanto, os sentidos entra muchísima información, nos entra polos sentidos. Por suposto, despois por a inteligencia, a razón, o sentido común, somos capaces de razonar, ¿no? de pensar as cousas, de concluir cousas. Se vemos isto, razono, e sei que podo chegar a isto. Temos todos o que chamamos, diremos, o sentido común, a capacidade de razonar ou a inteligencia. Eu digo moitas veces, a nos enseñarnos a sumar todos os números, non? Enseñarnos a sumar, pero non todos os números posibles, porque eso xa sería imposible, porque é infinito, pero sí que sabemos sumar calquera número que nos poñan, ainda que non nos houberan enseñado concretamente a sumar eses dous números. Pero temos a capacidade de razonar. Unha vez que sabemos o principio, a fórmula, podemos aplicar a calquera tipo de números. Temos o conocimiento pola fe. O conocimiento pola fe é o conocimiento que temos das cousas que nos dicen os demais. Non é só o conocimiento que temos de Deus pola fe, que eu teño moita fe ou pouca fe. O conocimiento pola fe utilizámoslo a diario, continuamente. Eu nunca estuve en Australia, pero non dudo que exista Australia. Nunca estuve en América, pero non dudo que exista América. Por qué? Porque quen estuvo ali dice que existe ese continente, ou que existe Marte, ou que existe Júpiter. Eu nunca tuve unha ocasión de por un telescopio poder comprobar por mí mismo que eso existe. Sin embargo, fíome de quen puido velo, de quen ve as cousas e mas dice. A maioría das cousas que sabemos é así. Todo o que aprendemos na escuela non somos capaces de poder comprobar científicamente a ver se todo o que nos enseñaron os maestros ou na casa é verdade ou non é verdade. Fíaste, dice o maestro, dice o teu pai, dice o teu mai, e fíaste. Eso é conocimiento pola fe. Fiarse de quen se dice unha cousa. Por suposto que pode haber engaños polo medio, equivocacións, pero en principio é algo que utilizamos. Se non fora pola fe, quen iría cortar o pelo? Se vai a peluquera o barbeiro andache por aquí con a folla que corta non sei quanto, fíaste. Se tuveras que comprobar todo, non
non me poño nas maus porque pode me cortar o pescozo. Claro, fiámonos. Se non fora pola fe, quen comería fora da casa? Solo comerías o que tú prepararas, ni siquiera o que compras no supermercado, pero fíaste de que aquilo está bon, que non te vai facer mal. Bueno, pois eso é así, podíamos poñer exemplos continuamente, porque todos os días e a todas as horas estamos nos fiando, estamos tendo fe no que nos dicen os demais e no que están facendo os demais. E depois quedanos a imaginación. Tamén conocemos porque somos capaces de facernos imágenes. Isto da imaginación, claro, é algo peligroso, ¿no? Porque a veces imaginamos demais, entonces pode ser algo peligroso. Pero sí, cando xuntamos toda a información polos sentidos, pola razón, pola fe, entonces nos facemos unha imagen na nosa cabeza deso que nos están dicindo. Imágenes que moitas veces se poden acercar á realidade e outras, pois, a mellor son disparatadas. Podemos imaginar cousas que non teñen sentido, non? E tamén temos a capacidade de que cando nos falta información, pois aí metemos máis dosis de imaginación. Porque non conocemos ben, porque temos dudas, entonces suplimos coa imaginación. E iso tamén é peligroso, pero é inevitable que o fagamos. É inevitable. Por exemplo, nunha cousa onde metemos moita imaginación, xa en cousas así máis propiamente nosas, é con todo o que ten que ver coa morte e cos difuntos. Aí como iso faisenos desconocido, pero ao mesmo tempo é moi interesante. A veces aí metemos moita dosis de imaginación. E eu digo que a veces facemos cousas absurdas. Non me tomen a palabra absurdo como un insulto, senón como algo que non ten sentido. Porque o afecto a ver polos nosos difuntos, ou a incertidumbre do que hai despois, ou como é a vida despois da morte, suplimos con moita imaginación e poden aparecer, insisto, cousas extrañas. Todos eses cuentos que hai da noite de difuntos, as historias de medo que temos e todo eso, é todo fruto da imaginación, evidentemente, non é realidade. Pero, bueno, tamén temos que, insisto, facernos imágenes. Outras veces comprobamos que aquelas imágenes que fixemos superas a realidade. Alguén ven dun viaxe e contache que estuvo, eu que sei, en París, e trata de contarche todo como é aquelo, e tu empezas a facer unha imagen, non? De como será. Pero depois, cando tú vas ali, ves que é moito mellor do que tú te imaginache. Todo máis grande, todo, etc. Non? Bueno, pois eso, a imaginación é importante, pero tamén temos que ter cuidado con como imaginamos, vale? Podemos conocer a Dios? Outra pregunta. Claro, temos unha dificultade que é a que plantea todo o mundo, que é o problema do mal. Claro. Entón, dicimos, se existe Dios, Dios ten que ser bueno, infinitamente bueno. Entón, como é que existe o mal? Como hai enfermedades, como hai catástrofes, como hai violencia, como hai guerras, entón iso non nos cuadra, non? Compatibilizar a existencia dun Dios que ten que ser bon, porque é Dios, pero ao mesmo tempo que exista o mal no mundo, a que nos teñamos que sufrir. Esa é unha dificultade grande que temos, non? Pero a realidade é que desde sempre o ser humano buscou a Dios. Fundamentalmente cando non consigue explicar as cousas por todos os medios que dicía antes, entonces vamos a darlle unha oportunidade a que haxa algo máis grande que nós non conocemos, pero que sí que podría explicar aquilo que nós non alcanzamos a comprender. Entonces, desde sempre, o ser humano buscou a Dios. Desde sempre, desde os orígenes. Despois foise perfilando, como teremos ocasión de ver, esa idea de Dios. Primeiro era un Dios diríamos, politeísmo, todo era Dios, aquelo, o sol era Dios, aquela luna era Dios, hasta que chegamos á idea dun Dios único, e despois o Dios de Jesucristo. Pero eso queda para outro día. E todos os que estamos aquí, sí que sabemos que a realidade trascéndenos, supéranos. Poñémonos a pensar e enseguida vemos que non alcanzamos, que chegamos hasta un sitio e parece que como que se cruzan os cables porque xa non damos pensado máis, supéranos a realidade. Por lo tanto, sí que podemos conocer a Dios. Vamos ver agora. Puxen ali a portada do libro que teño aquí, que eu non empecé a ler, comprei esta semana pasada, pero que ten pintas de ser interesante. Dios, la ciencia y las pruebas. ¿Vale?
Pode, xa digo, non o lín, pero así por solo pasei algunhas follas e parece que dá datos, sobre todo para aqueles que son máis de ciencias, que pode ser interesante pois este libro. Vale? Vamos a fazer unha pequena pausa para ver un vídeo, a ver se se consigue ver aí, sobre o tema da materia e a non materia. Non poñemos sin materia ou senón así esa palabra, non materia. Que sería a materia? Isto é importante tamén para o conocimiento de Dios, porque vamos a dicir despois. Que é a materia? Os científicos dicen que a materia é todo e solo aquilo que se pode transformar por algunha das 4 fuerzas da naturaleza. As 4 fuerzas da naturaleza son aí unhas palabrexas: a gravitatoria, a electromagnética, a nuclear fuerte e a nuclear débil. Eso xa me supera a min tamén, non? De que me gusten algo estas cosas. Pois eso é a materia, non? Entón vamos ver un vídeo de 10 minutos, que se non falo todo o tempo, de un jesuíta que xa falleceu, pero que era astrofísico, que era natural de Lugo, de Villalba, o padre Caceira. En internet podes buscar conferencias moi interesantes. Entón vamos ver unha discusión del e un ateo. El desde a ciencia e desde a súa condición de religioso, e o outro desde o ateísmo. Vamos intentar a ver se se ve e se escoita. Se non se vira e escoitara ben, buscar en internet despois e aparece facilmente. Padre Carreira, y en un hombre con fe como usted, la proximidad de la muerte, ¿cómo se vive? Con mucha tranquilidad. Sé que no es el final. Sé que hay una realidad que ya no transcurre en el tiempo, que no necesita, por lo tanto, describirse en términos de actividad física, ni en el espacio ni en el tiempo. Y en ese no tiempo espero poder entender lo que no entiendo en mi vida temporal en todos los aspectos. De modo que es una esperanza muy positiva que no me da miedo ninguno. Simplemente estoy viviendo sabiendo que mi muerte no es un cero final. Al revés. Es como dice un poema muy bonito de un soneto, es cruzar una puerta a la deriva sin saber lo que espera, y es una forma de ampliar, por lo tanto, el panorama muy restringido que puedo desarrollar durante mi vida, aún basado en teología y en filosofía. Lo que yo no puedo decir nunca es que la realidad humana es simplemente una cuestión de procesos físico-químicos. Ningún proceso físico-químico puede explicar una poesía. Ningún proceso físico-químico puede explicar mi deseo de conocer, de encontrar verdad, belleza y bien. Ahí es donde está la grandeza humana. Y entonces, como ningún proceso físico-químico explica eso, no puede atribuirse a la materia, que solamente actúa por las 4 fuerzas que estudiamos en la física. Y lo que no puede explicarse por esas 4 fuerzas no puede explicarse por la actividad de la materia. Entonces, tengo una razón muy lógica para decir que en el ser humano hay una actividad que no puede atribuirse a la materia, que necesita una fuente distinta de la materia y que por lo tanto no debe ser caduca y perecedera como es todo lo que hace la materia según sus leyes. Y ahí es donde está la razón básica, filosófica, que no necesita tampoco la teología cristiana para decirse.
la razón filosófica de que en el ser humano hay que admitir una realidad no material. Y si hay una realidad no material, entonces tampoco puedo esperar que lo que no es materia desaparezca simplemente porque la materia deja de funcionar correctamente con una enfermedad y con la muerte. Antonio, ¿te ha convencido algo el padre Carrera? En absoluto. ¿No te ha convencido? Nada. Porque yo espero... Pero tú reconoces que hay una actividad en el ser humano que no está marcada por las leyes de la materia. No, creo que el cerebro, la neurología, todo es una derivación, una evolución de la materia. Yo creo, he dicho antes, en la teoría de la evolución, y yo voy a morir, quiero morir, y creo que voy a morir con la misma tranquilidad que el padre. Yo Él quiero añadir algo a esto. Sí, él piensa que muere tranquilo porque no es el final. Y yo pienso morir tranquilo porque sé que es el final. Padre Carrera. Usted no sabe que es Yo el lo final. sé. Usted tiene una manera de arguir que comienza con la presuposición de que lo único que existe es la materia. Defíname materia. La existencia del universo es materia. Eso no es definición. Materia. ¿Cómo se define una Energía. cosa en ciencia? Energía. Se define por sus actividades. Energía. Eso no es una definición. Bueno, creación. Tampoco. ¿No? La definición Bueno, es... ¿cómo define usted la materia? Materia es todo y solo lo que actúa por una de las 4 fuerzas Dígame que las reconocemos. 4, ¿cuáles son? Gravitatoria, electromagnética, Sí. nuclear fuerte Sí. y nuclear débil. Bueno, todavía no hay una teoría de las fuerzas que las unifique a las 4. Pero hay las 4. Hay las 4. Y eso me basta para definir a la materia. no. Mientras no hay una ley que defina las 4-1, no hay una explicación unitaria del universo. Yo no estoy hablando de que haya una explicación única, estoy hablando de lo que define a la materia, que son esas 4 No he fuerzas. dicho única, he dicho unitaria. Pues me da lo mismo que le llame A mí no. unitaria que única. No, la diferencia entre los conceptos es muy grande. Yo estoy diciendo que existen esas 4 fuerzas Pues que usted es feliz. definen a la materia. Bueno, pues usted es feliz creyendo eso. Yo soy feliz no creyendo. No he metido aún nada de creyente o no creyente en lo que estoy diciendo. Estoy diciendo simplemente lo que define a la materia. Las 4 fuerzas, estoy de acuerdo. Pues entonces, dígame, ¿cuál de esas 4 fuerzas explica una poesía? La materia emerge, de la materia emerge una facultad espiritual, que se llama espiritual, y para que entienda la gente. La armamos entonces. No, ¿qué va? Es que el espíritu está en el hombre. Nosotros tenemos espíritu, tenemos Defíname espíritu. espíritu, lo que no es materia, pero es producto de la materia. Magnífico. De modo que la materia hace algo que no es materia. Sí, es capaz. Pues no es capaz. Bueno, usted lo Porque piensa. la definición de la materia se hace por esas 4 fuerzas. Claro. Y esas solo modifican la materia. Es lo único que hacen. Pero tú reconocerías la existencia del espíritu. Sí, pero muere con la materia. Sí, el espíritu no muere es con la materia ni puede serlo. Bueno, muy bien, pues usted piénselo, no me va a convencer nunca, ni porque eleve mal la voz. No A mí es me va a convencer. una cuestión de es que convencerle a usted. el padre Carrera pone énfasis, pero no es que esté ya lo sé, enfadado. ni porque me ponga a que defina la materia. Yo no tengo por qué definir la materia. Porque si no, no sabemos de qué hablamos. Yo sí sé de qué hablo. Pues si no sabe definirlo, Yo sé de lo que hablo. Si no sabe definirlo, no sabe de qué habla. No, pero si yo El estoy de padre, acuerdo. el padre Carrera yo creo que lo que quiere decir es que hay actividades humanas que tienen que ver con la capacidad para... ¿Por qué razón Para los disfrutar animales de la mueren y belleza? no hay nada? Y el hombre que procede del animal igual, una evolución, Ya, pero los ¿Por hombres, qué no, no? los hombres no tienen esta capacidad. sin creer que Dios ha creado al hombre. Entonces yo le entiendo su fe. Yo entiendo. ¿Por qué él no entiende mi falta de fe? Porque No, si la- usted, la Porque fe- él no falta de tiene fe. la generosidad porque que yo usted tengo de no admitirlo. está considerando que en el hombre hay una realidad que no se explica por las 4 fuerzas que definen a la materia. Bueno, ¿y por qué usted tiene que hablar con un tono dogmático de superioridad sobre una persona que no cree en eso? Que no, tiene Que no fe? es cuestión de Yo lo creer, respeto a usted, porque usted no me respeta a mí. Bueno, porque estamos hablando en lógica, señor mío. En lógica, la fe. Si En usted lógica ¿Pero de cómo? explicar. No, usted- Escúcheme si quiere explicar lo que quiero decir. Escucho. A ver, Si no el nos hombre acaloremos, no nos tiene acaloremos. una Escucho, actividad. escucho, yo no me acaloro. Si el hombre tiene una actividad que no se puede atribuir a las 4 fuerzas de la materia, tiene que haber una realidad distinta de la materia como causa de esa actividad.
Eso es lo que yo he estado diciendo al decir que en el ser humano no puede explicarse todo en términos de la materia. ¿Puedo hablar? Y con eso, si en el ser humano hay algo que no es materia, entonces tengo derecho a preguntar acerca de ese algo y de su supervivencia o no supervivencia. Así de simple. ¿Puedo hablar? Sí, ahora A puede ver, hablar usted todo Antonio. lo que quiera. Vamos a ir cerrando este tema, pero habla, sí. En el fondo, su razonamiento es propio de un tertuliano. Tertuliano decía, credo ut intelligur. Y yo pienso, yo necesito entender para creer, mientras que usted parte de una base. Primero la fe. Y como creo, entiendo. Eso no quería decir No más he que hecho eso Muy bien, absolutamente. para mí he terminado la conversación. Para nada. No, pero en cualquier caso, He vamos hecho a dejar... exactamente lo contrario. Vamos a dejarlo, pero no, yo creo que el padre Carrera lo que ha dicho es que, y eso lo ha reconocido, que en el ser humano hay una actividad ¿Espiritual? espiritual, Lo reconozco plenamente. y él dice que esa actividad espiritual tiene que tener una causa que no está en la materia. Y yo creo que está en la materia. Bien, pero él Como es la lo que te ha dicho. definición de materia se hace por sus actividades, la única definición de materia válida en ciencia... Mire, yo no quiero hablar ni de los grandes filósofos, ni la fenomenología, ni Heidegger, Muy que bien. dice que en la propia materia está el germen del descubrimiento de la verdad, porque si no, no sería posible. No quiero entrar en discusiones Bueno, pues que se la acabó. gente no va a entender. Muy bien. Quiero, por tanto, el asunto terminado. ¿Usted es creyente? Yo soy ateo. Pues Yo- vamos a dejarlo aquí. Acortámoslo un pouquín, pero para que vexamos, claro. Nos a esas alturas da nosa vida non podemos falar, é que a mí parece. Esa explicación non vale. Ou eu creo que tampouco vale. Ten que ser unha cousa con máis fundamento, con argumento. Que será discusión. O outro señor, non sei dicir o nome, pero tamén era un destes importantes, un filósofo destes tal. Pero sempre vedes que derivaba, é que a mí parece. Claro, non é o que a mí me parece. Parece que podemos partir moitas cousas, pero temos que saber tamén argumentar as cousas, non? Entón, bueno, explicaba ben aquí o da materia, e que hai unha realidade en nos que non é materia. Entón, eso danos pé xa para empezar a pensar en algo máis, non? Que tamén dicía antes, algo que nos trascende, algo que está por encima de nos, que non alcanzamos, seguramente non alcanzamos a comprender completamente. Hai un concepto máis deste home que a mí me gusta moito, porque claro, isto cambia toda a forma de pensar das cousas, porque nos dicimos, estamos aquí agora, non? Estamos na avenida ás 6:30 da tarde. Entón, a creación do universo, que vamos a meternos só un pouco neso. E dicimos, bueno, entonces, que había antes da creación do universo? Que había aquí, antes de crear su mundo? Pero claro, é que non había aquí. É que había antes, é que non había antes, non? Porque o tempo e o espacio tamén é creado. Entón, nós xa non somos capaces de imaginarnos como pode ser a vida sin espacio e sin tempo. Pues para nós non nos cabe na cabeza, poñémonos a pensar como será a vida sin espacio e sin tempo. É que antes non había nada, pero que non é que non había nada, é que non había antes, nin había aquí. Non é que houber un sitio vacío, non, que non había nada. Bueno, entón vamos ver algúns argumentos, xa fomos escutando algunhas cousas, algúns argumentos que nos podemos pensar, ver, para decir, bueno, pois Dios existe. Non? Un deles é a contemplación do universo, da creación. Cando vamos a un lugar distinto do habitual, pois chámonos a atención, non? Sempre nos suelen gustar a veces máis os outros lugares cos propios onde vive un. Se non tuve unha ocasión de chegar ahora con día, e dicen, pues isto é bonito por aí, por los ríos e todo por aquí, ¿no? Máis bonito que onde son eu. E ao mellor se van ustedes alá dirán, bueno, pues ali as montañas que temos ali pues son máis bonitas, ou cando neva ou eso. Pero sí que a contemplación da creación, ¿no? Da fermosura da creación, é algo que nos chama a atención. Ningún artista daría feito pois eso, copiamos cousas, os artistas fanse unha idea, copiamos, pero non somos capaces de crear o que nos vemos, nin de facer eso, non? Hai moitas investigacións, podemos crear unha célula, non sei que, pero ao final, pois eso, ainda non é así.
xa se nos vamos a fora do noso planeta, non? A magnitud do universo, a exactitud do movimento dos astros, por exemplo. A mí chama muchísimo a atención cando dice, bueno, é que ora este eclipse de sol e non volve a haber un igual que a este hasta non sei que ano, o sea, tan calculado exactamente cando vai volver a pasar outro eclipse deses. Digo, como se fai eso? Se parece que anda por aí todo así de calquera xeito, non? Pois está todo milimetrado, non? O que dicen tamén os científicos, que a Terra gira a non sei que velocidade, pero se for un poquinho máis, un poquinho menos, xa non sería posible a vida tampouco na Terra. Dicimos que máis dá que vaya un pouco máis que un pouco menos, podemos pensarnos. Sin embargo, dicenche, non, se vai un pouco máis, un pouco menos, xa non sería posible a vida aquí na Terra. Bueno, así, montón de datos que podemos ter que nos falan do universo, primeiro da fermosura, da exactitud, das magnitudes. Bueno, que dicir, isto é obra de un ser inteligente. Isto de casualidade non sale, non? De casualidade non sale. É obra de un ser inteligente. Temos tamén, que non vou enumerar as 5, a Santo Tomás fala das 5 vías para conocer a Dios pola razón. Ainda que era santo, pero tamén era filósofo, entonces no campo da filosofía fala das 5 vías de conocer a Dios. Unha delas é o motor inmóvil, que chama el. Nos, para poñernos en movimento, pois temos, se se vai mover este aparato, alguén ten que apuxalo para que se poña en movimento. Alguén tuvo que apuxar a miña mão para que apuxo o aparatiño este. Entón, ximos hacia atrás, hasta que chegamos ao momento de ver quen foi o primeiro que sin que puxeran a ele en movimento, el puxo todo o demais en movimento. É o que chama el o motor inmóvil, non? Ese primeiro motor que naide puxo en movimento, pero que el pon a todo o demais en movimento. Estamos falando, recordade, de Dios, en que aquí se chamemos o motor inmóvil, o que pon todo en movimento, pero a él non fixo falta que naide o puxese en movimento. Temos tamén outra vía que é os grados de perfección. A perfección ten límite? Non. Sempre podemos fazer as cousas mellores. Sempre a máis, non? O da perfección e a capacidade de amar, sempre se pode amar a máis. Nunca hai límite, diríamos, por arriba. Por lo tanto, diríamos que a perfección tende ao infinito. Non vai ter límite. Entón, se tende ao infinito, ese infinito é Dios. A perfección infinita. Nos grados de perfección. Vemos unha cousa que está así, ben feita, mellor, sin límite, hasta o infinito. Os grados de perfección. O sea, outra das razóns para dicir que esa perfección infinita que é Dios, porque nos tendemos a esa perfección. Sempre podemos facer as cousas mellor. Nunca temos límite. Hai outra razón, esta xa non é de Santo Tomás, esta xa é miña, a da morte. Ainda que aí o filósofo dicía que ele morría tranquilo sabendo que non había nada máis. Dicía ele aí no vídeo, non? Sin embargo, a morte, se non hai nada máis, é o fracaso absoluto. Vos imaginádevos a un estudiante ou unha aula de estudiantes que o profesor lles dixera: podedes estudiar todo o que queirades, podedelo saber perfectamente todo, que vos vou suspender. Dirías, non, entonces xa non me molesto. O sea, se sabendo todo perfectamente, ainda así non me vas a aprobar, se vou suspender, non tería sentido, non? Bueno, pois nos tería sentido vivir toda a vida, os anos que vivamos, que temos que pasar por infinidade de cousas, de traballos, de esfuerzos, tamén cousas boas, pero bueno, fijamos máis ben a veces nos esfuerzos, nos problemas, superalos, traballar, chegar a final de mes, esforzarse, animarse, salir adiante, para que todo eso acabe. Non ten sentido. Un esforzase para algo. Prepara unha oposición, prepara coa idea de que lle valga para mellorar as súas condicións de vida, ou que estudia, ou que traballa, pero traballar para nada, o dos humoristas, se hai que ir se va, pero ir para nada, claro, non ten sentido, é algo absurdo. E a morte, se non é nada máis, todo o que fixache na vida, todo o que te esforzache, todo o que traballache,
acabouse todo. Podemos admitir, bueno, pues que non haxa nada, que se acabe todo. Pero temos que pensarlo ben. Temos que pensarlo ben. Porque non é que se acabe todo, ou non é que non haxa nada máis. Se non existe a vida eterna, que sería o que hai despois da morte, a vida eterna, despois falaremos desa palabra eterna. Se non existe a vida eterna, que existe entonces? Que existe? Si é moi fácil dicir nada, se acabou, nada máis, non, pero non é así. Se non existe a vida eterna, entonces existe a morte eterna. Pero que pasa? Que parecenos que esa palabra eterna hai que é unha palabra sin importancia. Pero a palabra eterna significa o mesmo que infinito. Entonces, a morte infinita, o fracaso infinito, a imperfección infinita. Iso ten que ser tremendo. E para que eu, por exemplo, compro un coche usado e dicime que tenche aquí este pequeno fallo, esta pequena imperfección. E dices, bueno, con isto ando igual, non? Pero é unha imperfección limitada. Pero ahora imaginarse, que non damos imaginado, unha imperfección infinita. Unha imperfección infinita. Saben outra palabra para definir eso? A imperfección infinita. Si que a saben. O inferno. Eso é a imperfección infinita. O fracaso infinito. O máximo grado. Pero bueno, non vamos falar aquí do inferno porque eso non é tema de hoy, porque xa é, diríamos, concepto religioso e aquí estamos hoy ainda na filosofía, non pasamos a teología, pero é eso. Cando dicimos a imperfección absoluta, eso é o inferno, é o fracaso, o acabouse, a negrura máis negra, todo. O fracaso absoluto, non? Por lo tanto, cando falamos de vida eterna, temos que ter cuidado porque o contrario é a morte eterna, e iso ainda é peor, iso ainda explica peor as cousas. Vimos logo a palabra esta, eterno, infinito, ilimitado, absoluto. É a mesma palabra. Nós cando falamos de vida eterna, dicimos, bueno, pues unha vida que non se acaba nunca, é o que pensamos, non? É así. Pero ahora imaginarse unha vida que non se acaba nunca, pero sempre envellecendo, eternamente envellecendo, eternamente con un poquinho máis de dolor de cuadrís ou de caderas. Entonces, non, claro, eso non tampouco vale. Por lo tanto, o de eterno non é pola duración, non é pola duración. Cando falamos de eterno, de infinito, de absoluto, de ilimitado, é que é unha vida na que todas as capacidades, todas as cousas boas, terémolas en grado infinito, sin ningún tipo de límite. Aquí podemos amar a todo o mundo? Non, os de cerca sí, pero despois a todo o mundo non podemos, non temos, eso que non ten límites, pero non temos capacidade para eso, pero na vida eterna sí. Por tanto, podemos dicir que na vida eterna todas aquelas cousas boas que agora temos, terémolas en grado infinito, sin ningún tipo de límite. As cousas malas non, porque iso é imperfección. En a vida eterna ten que ser perfección, ten que ser algo, eso, absolutamente pleno. Non estaba no catecismo explicando estas cousas, con outras palabras, aos nenos, entón salta unha nena, que xa era fuertota para aquela edad, e díxome, en a vida eterna poderemos comerte a todos sin que faga mal. E digo, sí, ali nada vai fazer mal, porque non pode haber ningún tipo de límite. Por lo tanto, cando falamos de eterno, pensade que non é pola duración, é porque todas as capacidades boas, terémolas dun modo planificado. Bueno, vamos chegando casi ao final. Como podemos definir, por lo tanto, a Dios? Eu teño unha definición breve que a min me vale, para mí, ¿no? Despois de todo o que fui dicindo agora, diríamos que é un ser personal, porque ten inteligencia, ¿no? Porque falamos antes da exactitud da creación,
do orden, de todo, por tanto é un ser personal, non é unha máquina, non é un robot, que posee en sí todo lo bueno en grado infinito. Esta sería así unha definición moi breve de Dios, creo que bastante exacta. Non é un ser calquera, dos seres da creación, as persoas somos, diríamos, estamos por encima, somos un ser personal, polo tanto, non é un ser anónimo, un ser sin conciencia, non, un ser personal, pero que posee en sí todo o bon, todo o que nos podemos imaginar de bon en grado infinito. Vedes que é máis ou menos tamén a definición que dixen de vida eterna. Claro, se existe Dios, ten que ser eterno, e, polo tanto, se Él nos leva con Él, tamén nos fará participar da súa mesma vida, desa vida eterna. Isto é unha definición moi breve, pero que, bueno, a min váleme, que non é alguén anónimo, non é alguén incierto, non é unha fuerza, como se pode dicir a veces, que Dios é unha fuerza, non? Ou se queredes un motor, non, é un ser personal que posee en sí todo o bon en grado infinito. E aí nos queda. Só así dos cousiñas máis. A primeira, cando nos vayamos a pensar estas cousas, ainda que aquí foi así ahora todo así medio de calquera xeito pola miña parte, temos que pensar que Dios é infinito, non? Moi grande, absolutamente grande, pero ao mesmo tempo tremendamente sencillo. Tremendamente sencillo. Dios é infinito, pero non é complicado. Complicámonos nós, pero Dios non é complicado. É infinito, absoluto, pero non é complicado. Que fixemos hasta hoy? Pois nós, desde a nosa situación, a que temos cada uns, tratamos de mirar hacia arriba a ver se descubríamos algo máis aí arriba. Encontrámonos logo con este ser que chamamos Dios. Coas ansias de saber, polo que nos preocupa a incertidumbre da vida, buscamos, non? Que dicía antes, desde toda a historia da humanidade. Somos nosos que estamos buscando a Dios. Que nos vamos a centrar a partir xa ahora desta primeira charla os outros días? Pois vamos ver que ao mesmo tempo que nos buscamos a ese Dios, que buscamos esa explicación, vamos a encontrarnos que Dios tamén está facendo o mesmo camiño e sale Él a buscarnos a nós. E aí onde aparece Xesucristo, o Fillo de Dios, que toma a nosa carne, non? Que se fai un de nós, que se fai temporal tamén, e que ven ao noso encontro. Xa digo, hasta aquí, pero que pensamos hoy, pode pensarlo calquera persona do mundo, un día que se dedique a pensar, a relacionar un pouco nestas cousas, con algo de lógica, ou con máis lógica que fixen eu, pero despois vamos a encontrarnos que ese mismo Dios xa non é que busquemos nos, senón que Él saliu tamén ao noso encontro e veo visitarnos. E agora, comentarios e cousas desas. Por suposto que, como no vídeo, pode haber réplica, porque non podemos falar en propiedade, non temos, de lenguaje a forma absoluta, quedase nos pequenos, non somos limitados, e, polo tanto, un pode estar equivocado. O importante é que o que pensemos que sea fruto do que nos pensamos. En cuanto que dixo o señor, o contrario ao jesuita, de que o que peor pode pasar non é que moras. O peor aí xa sería ter que render cuentas de fixete, máis que morrer solo, sin render cuentas, justicia divina. Sí, pero eso xa sería a partir de hoy o tema. Hoy é solo hasta onde podemos chegar nos coa nosa cabeciña. Despois xa o tema do castigo, de premio e tal, eso xa se nos vai a outro tema. Home, hai outra cousa que me despistei antes ao dicir, cando falamos de o problema que temos para querer en Dios é o problema do mal, non das catástrofes, de tal. Pero é que se dicimos, vale, pois entón é que Dios non existe, pero é que entón non tens nin a quen protestarlle.
Porque se existe Dios, en aí podes protestar. Un caso típico que é moi doloroso, non? Cando, non sei se hai aquí alguén, espero que non, cando unha mãe lle mostra un neno nun accidente, que te podes enfadar porque é das peores cousas que pode ver de accidente ou de enfermedade. E é que, claro, como vou querer en Dios así? É que por lo menos tes a quen pedirle explicacións, a quen protestarlle, a quen se dé consuelo, é quen dé consuelo, é esa esperanza de que hai algo máis e que un día te vas a volver a encontrar, é que de outra forma non, o sea, perdiche igual ao teu ser querido e non tes ningún tipo de, nin a quen reñirte siquiera, nin a quen protestar. Claro que é certo que cando se falta un ser querido, polo menos eu nos casos, sínteste moi enfadado. Xa, pero é normal. Moi enfadado. Sí. E incluso dices, pois eu non volvo máis á iglesia, eu xa non creo nada. Pero despois, se de verdade que as fez, va recapacitando. Sempre che queda a esperanza, ou polo menos eu penso, sempre che queda a esperanza de que algún día Sí. vas a volver a estar conmigo. E hai outra cousa que eu tive un profesor de historia que foi e cando nos falando a veces así de Dios e demás, dicíanos sempre pensar só no universo, porque non se caen os planetas e as estrellas, algo que hai que ver. As razóns podíamos poñer muchísimas máis. Unha razón moi fuerte, claro, eu esa experiencia non a teño, nin a temos os homes, pero as máis, non? De dar a luz un fillo. Isto non se explica de calquera xeito así de casualidade tampouco. Isto como é posible de engendrar a vida así. Bueno, teríamos infinidade de cousas. Eu outro día, nun vídeo tamén non era de YouTube, era de TikTok, era un rapaz que era científico e ateo o rapaz. El dicía que a actitude, non sei se era ateo ou agnóstico, porque creo que dicía que era agnóstico, e creo que a razón do seu agnosticismo era que non era científico, non era unha actitude científica negar a existencia de Deus, porque que probas aportas da non existencia? A nosos crentes tamén se nos fará dificultoso falar da existencia de Deus, porque é unha cuestión de fe, pero o que dentro da ciencia se proclama ateo, pois tamén é unha actitude un pouco arrogante, porque non é unha actitude científica. Se tú eres un científico, que tes que aportar pruebas. E que pruebas da non existencia? E tamén é un argumento, non nos escoitei non fai moito tempo. Si, tamén escoitei eu, sí. É un argumento que a mí fixome pensar, e non era unha persona crente, creo que era agnóstico, non sei se fundamentaba o seu agnosticismo, non o fundamentaba o non ser ateo e ser agnóstico precisamente dende ese punto de vista. A diferencia entre ateo e agnóstico, controla, non? Ateo é o que dice que Dios non existe, o agnóstico dice, non sei se existe ou non, eu non podo conocelo. Claro, o quedarsenos grande, a veces dimos, pues non dou alcanzado a conocelo. E tamén se dice que un exceso de ciencia nos aparta de Dios, e unha escasez de ciencia tamén. O sea que esas cousas.